como sempre, con esa posición de clase que amosa o goberno galego, pois supoño que como imos a falar da xurisdición social e mesmo tamén da catástrofe que está a supor as súas políticas en cuestións de desemprego, pois supoño que nin o vicepresidente da Xunta de Galicia, nin mesmo a propia consellera de desemprego deste país, teñen a preferencia de estar aquí presentes. Supoño que non me interesa en absoluto nada do que hoxe se vai a falar a Alternativa Galega de Esquerda, e supoño ademais que tamén o que ten que ver con a memoria expedida polo presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, pois tampouco merece ni unha pequena reflexión ni unha pequena atención. Semella que a Administración de Xustiza e os entes que teñen a ver con a xurisdición da Seguridade Social e demais, pois non teñen ninguna importancia para este goberno. A verdade é que estas cadeiras baleiras amosan a realidade deste país. Lles importa un bledo. É dicir, a política que vostedes practican na xurisdición social é esta da filla do señor Fabra, o condenado, esta de que se foda. Esa é a súa política, a política do Partido Popular. Por eso insisto, hoxe non están aquí nin o vicepresidente da Xunta de Galicia, nin siquera, por suposto, a conselleira de desemprego. Que iniciativa trae aquí a Alternativa Galega de Esquerda que esperamos seña respaldada por todos os grupos desta Cámara? Bueno, pois o que estamos a sinalar que a propia memoria do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza está indicando o colapso que está a sufrir unha xurisdición, particularmente a xurisdición social, en varias das vilas do noso país, pero particularmente, como saben, e se me permiten, na vila da Coruña. Como saben, é imprescindible a creación de novos órganos vencellados á xurisdición social, órganos xudiciais completos, con todas as plantillas completas, ou no caso de falarmos de reforzos nestes entes, por suposto, terían que estar dotados dunha plantilla semellante a que tería o propio órgano xudicial, cousa que xa soubemos, porque así votou o Partido Popular na Comisión, pois efectivamente non están dispostos a facer. Que está acontecendo? Bueno, pois o que está acontecendo é que están sinalando xuizos por mor ou como consecuencia das súas políticas de despedimento masivo, pois xuizos que teñen que haber con a causa de despedimentos e reclamacións salariais para máis alá dun ano. Pero se a este retraso sumámoslle o retraso que está a ter o propio Fondo de Garantía Salarial, que, como saben, según os propios informes que o Partido Popular ten a súa disposición, é un retraso ao que hai que sumarlle nada máis nada menos que outro ano máis, efectivamente, vostedes, de maneira planificada, están condenando á fame aos traballadores e traballadoras deste país. Saben perfectamente que esta iniciativa ten causa e trae causa do artigo 33 do Estatuto dos Traballadores, que, en principio, este fondo, o que é efectivamente o fondo que se responsabiliza do pago ou do abono dos salarios ou indemnizacións en casos de insolvencias ou concursos empresariais. É certo que vostedes non creen nesta parte da xustiza social, tan certo é así que no Real Decreto Legislativo 20/2012 de 13 de xullo, o decreto coñecido sobre todo por a supresión das pagas extras aos funcionarios e funcionarias públicas, meteronlle outro achazo literal a este propio Fondo de Garantía Salarial. Como saben, ese novo Real Decreto do ano 2012 efectivamente recorta as prestacións as que tiñan dereito os traballadores e as traballadoras deste país. Agora teñen dous límites, un límite que ten que ver nas prestacións e nas reclamacións salariais, pois limítase a 120 días e, por suposto, o límite non é xa a 3 veces o salario mínimo interprofesional, senón que neste caso xa se restrinxe a 2 veces o salario mínimo interprofesional. E o que ten que ver con as indemnizacións relativas aos despedimentos,
acótase este límite cos mesmos criterios que o dito anteriormente a o tempo máximo dun ano e a razón de 30 días por ano traballado e non 45 como acontecía ata o de estas datas. Pois efectivamente, como di o profesor Antonio Bailos, supoño que o siguen con atención as súas aportacións académicas, está afirmando que están privatizando o Estado, e están privatizando o Estado, sobre todo, nunha das súas partes sustanciais que ten a ver con unha materia importantísima que é o Estado Social, e sobre todo, isto que ten que ver con, efectivamente, a defensa dos traballadores e traballadoras. É obvio que a última reforma laboral elimina un dos principios ata agora que formaban parte do noso dereito laboral, que era partir da premisa de que as partes na negociación laboral non son iguais, é dicir, o patrón non ten a mesma forza que ten un traballador ou unha traballadora, e por tanto o Estado, cando legisla, ten que ter en conta esa distancia ou ese punto de partida. Efectivamente, a súa reforma é liberalizar absolutamente todo, e vostedes xa nos din na última reforma que os traballadores teñen a mesma capacidade de negociación que Amancio Ortega ou que algún sinvergüenza que ata agora pois lideraba unha empresa da que presumía o señor Feijó como é Pescanova. Ben, que está a acontecer? Pois o que está a acontecer é que efectivamente os traballadores e traballadoras tardan un ano máis todavía en que deseñan abonadas as súas lexítimas indemnizacións ou os seus lexítimos salarios. Insisto, un ano máis despois dos retrasos que xa está a ter a xurisdición social. Pero non solamente eso, é que estamos nunha situación de absoluto risco, porque o que quere facer o goberno do Partido Popular é xustamente privatizar ou externalizar este organismo, o Fondo de Garantía Salarial, coa excusa de que os seus orzamentos son deficitarios. Eu quero dar algúns datos, porque coido que son interesantes, no que atinxe a parte sustanciais da recadación das cuotas empresariais, por falar da nosa, do noso país, non? Calquera dos datos que poida dar, seguro que os teñen traballados e reflexionados, verán como calquera das provincias galegas a níveis de recadación están, pois, me atrevo a decir que é moi bo nivel, é dicir, sin, deixando a marxe Barcelona e Madrid, non, que teñen importantes cantidades de recadación. A verdade é que a Coruña recada 9,7 millóns de euros polas cuotas empresariais, Pontevedra 7,6, Ourense 1,9 e Lugo 2,1, é dicir, que realmente non estamos nunha mala, digamos que, tese de recadación. Pero é certo que vostedes queren eliminar este organismo que semella, pois, lle resulta odioso, sobre todo porque, como dixen onte, para vostedes, os traballadores e traballadoras deste país son escoria. Por tanto, efectivamente, queren acabar rachando co modelo social e de relacións laborais que nos temos configurado. Pero non solamente é unha memoria do propio Fondo de Garantía Salarial, veremos como poden comprobar que a RPT do organismo ten unha previsión de 471 prazas das que están ocupadas 419. É certo que temporalmente contrataron neste exercicio 40 postos de traballo, pero vostedes saben que non é suficiente. De feito, os sindicatos lles están a pedir, en primeiro lugar, razóns máis que evidentes, que o que lle pedimos nesta iniciativa, que provean todas as prazas que se atopan vacantes no propio Fondo de Garantía Salarial para acometer as importantes funcións que teñen que acometer, e sobre todo para evitar ese retraso de un ano e ese incumplimento que teñen, que están practicando. Saben que o abono, o tempo máximo para o abono destas prestacións é de 3 meses, e o que están a facer, como xa está recoñecendo a xurisdición laboral, é que se esteamos devengando xuros por mor deste retraso na propia entrega desta prestación.
Pero non solamente iso, é que o que queremos pedir tamén ao Partido Popular é que non aproveite esta situación, insisto, non só para destituir e desmantelar o Estado social, que xa sabemos que están a facer, senón que insistimos en que doten a plantilla necesaria para evitar o que está a acontecer. Temos 167.000 expedientes atrasados. Estamos a falar de miles de persoas, de traballadores, que devengaron estes dereitos, que son deles. Son deles, non de ninguén, e que, por tanto, teñen dereito a que no prazo que establece a norma, que ata agora son 3 meses, lle sexan satisfeitas estas prestacións. Por tanto, na procura de que entren en razón e amosen un pouco de sensibilidade, supoño que non a teño, sería convinte que o Partido Popular tamén, dende logo, lle dea o sí ao botón nesta proposta. Do contrario, están condenando unha vez máis a maioría social deste país a pasar fame.